Vale. Entonces, a primeira pregunta que formularíamos a todos os invitados e empezaría respondendo creo que o orden era primeiro BNG, despois sería Marea Galeguista e despois PSOE. A primeira pregunta sería cales son as propostas contidas no seu programa electoral relacionadas cos maiores e coa dependencia. Se vos parece ben, damos a palabra a Monse Prado. Bueno, pois, en primeiro lugar, bo día e agradecervos que organicedes un debate como este, porque para o BNG é moi importante ter espazos onde poder trasladar as alternativas, as propostas coas que nos presentamos as eleccións ao Parlamento Galego deste 12 de xullo, non? Creemos que é moi importante que a xente reflexione respecto da importancia de escoller modelos que estén a beneficio da maioría e non, como estamos vendo, modelos que van por outras vías, non? Eu o primeiro que quería dicir é que despois con esta pandemia púxose en evidencia os datos que a respecto da atención ás persoas maiores e a dependencia arroxan, son tan demoledores que a solución non pode vir de un parche, igual que unha hemorraxia non se pode tapar cunha tirita, evidencia que a dimensión do problema precisa cambios estruturais, non? Cambios estruturais de calado e un cambio total de modelo. No BNG, temos moi claro que esta crise fixo emerxer con toda a crudeza a situación de deterioro, as deficiencias, os 11 anos de privatización do Partido Popular, situación denunciada, mil veces negada, máis a situación vivida durante a pandemia é resultado de todas esas patoloxías previas, non? Non é dicir, para unha pandemia como esta ninguén está preparado 100%, eso hai que decirlo con toda claridade, mas é evidente que se non houbera todas as patoloxías previas do sistema, a situación desenvolveríase de outro xeito. Por eso, son necesarios cambios estruturais que vayan ao fondo do problema e por eso para o BNG o punto de partida é a consideración da atención aos maiores e a dependencia como un servizo público xestionado directamente desde o público. E sobre esa base, con esa base para rematar con o actual esquema do Partido Popular perverso da privatización e da mercantilización, a creación do Servizo Galego de Benestar, onde aglutina absolutamente todos os servizos, onde estén coordinados desde residencias, atención no fogar, centros de día, dependencia, ter un catálogo claro de cales son os servizos que se prestan para acabar con esta situación onde moitas persoas non saben a onde acudir, que lle corresponde, se van a un concello, se van á xunta, se hai que ter un catálogo claro, aprobar un mapa de cales son os servizos sociais en todo o país para garantir que haxa equidade na distribución, que unha persoa teña acceso aos servizos, viva onde viva, e a equidade estea garantizada tanto no que reciben como nos servizos, e isto necesita financiamento. E xa vou rematando, e para iso, evidentemente, o BNG propomos un modelo de financiamento que pase porque nós nos asumamos a capacidade de recaudar e que o que lle corresponde en este momento ao Estado, como mínimo, o cumpla, non? E logo supoño que falaremos de que na Lei de Dependencia establecese que o Estado ten que facerse cargo do 50% do custe da aplicación da Lei de Dependencia, neste momento non chega nin ao 25% do que se está facendo cargo o Estado, co cal a débeda histórica con Galicia é brutal e a débeda anual sigue sendo realmente moi elevada. Moitas grazas. Bueno, anduvemos sobre os 3 minutos, máis ou menos eu levanto a man para irvos avisando cando vos quede un minuto, máis ou menos. Ten a palabra ahora María Chao, candidata por a Coruña de Marea Galeguista. Pois hola, bo día, moitas gracias por convidarnos. Eu disculpo a asistencia da persoa que teria que vir, que é a que sabe de dependencia, pero traballa. Entón, pois bueno, a ver se espero trasladar ben as propostas e espero que me comprendades o que quero transmitir. A ver, o problema de fondo coincido basicamente coas propostas que acaba de facer Monse. O problema de fondo que hai que abordar é o dereito da xente maior e dependente a que este ben coidada. E o dereito a que no solpor da nosa vida podamos vivir dignamente.
é un dereito fundamental que deben de garantir os poderes públicos. Despois da COVID, é imperativo retrotraer os sergas, os servicios e unidades que foron sendo derivadas ao sistema privado, reforzar a atención primaria, recuperar a xestión pública das residencias de maiores, e, en xeral, reforzar e dar dignidade ás traballadoras, priorizando sempre o sistema público na dotación de recursos e garantindo sempre unha cobertura universal, equitativa e coa axitada distribución territorial en todo o país, sempre no camiño de que estes dous sectores sexan 100% públicos. Por lo tanto, importante agora é que muden as cousas, e para que muden as cousas o que precisamos é que mude o goberno da Xunta. Por iso, na Marea Galeguista, unha das nosas propostas vai ser o reforzo do sistema galego de atención á dependencia, dándolle unha cobertura pública suficiente ao catálogo de servicios e dotando de medios técnicos e humanos suficientes. Ampliar o servicio o investimento público en atención á dependencia ata cubrir a demanda actual e estableceremos un calendario urxente de atención coa finalidade de reducir o número de persoas que están en listas de agarda. Reduciremos tamén o tempo de tramitación no SIGAD, o tempo de espera entre a solicitude de valoración de dependencia ata que se recoñece a axuda. Estableceremos unha estrategia galega de socialización dos coidados, crearemos un modelo de atención sociosanitaria integrado, na liña que propoñamos, e tamén con os servicios sociais, os centros de día, os SAF, os servicios de asistencia, traballen xuntos e coordinados cos servicios de saúde, tanto na atención primaria como na especializada. Recuperar para o público as residencias e centros de persoas con discapacidade, atención especial ao cuidado dos profesionais, aumentar as residencias públicas, rachando coa masificación actual e dando un deseño máis centrado nas persoas, non? Un modelo de residencias máis pequenas e máis integradas na comunidade. Vai rematando, sí. Sí, bueno, pois, basicamente, unha atención de proximidade e de calidade e de xestión pública eficiente. Moitas gracias. Bueno, pues paso yo a palabra a Julio Torrado. Bueno, bons días e sumo meu agradecemento pola posibilidade de compartir algunhas ideas no día de hoxe. Como xa teñen explicado Monse María, é certo que a COVID ou a pandemia puxo foco sobre todo nas cuestións das residencias, e é un elemento esencial no cuidado dos nosos maiores, pero non solo, non? E, por tanto, hai que combinar varias ideas, pero, dende logo, tamén é certo que as residencias foi un eixo de preocupación que necesita ter unha reformulación. Todos coñecemos, ademais, os informes continuados que se teñen feito o Consello de Contas sobre o estado das residencias, as condicións nas que se traballa e, por tanto, pois xa a preocupación que non foi atendida. E o dato sempre escalofriante de que en 11 anos de goberno Feijóo o número de prazas públicas de xestión pública creadas en Galicia é 0. E é un dato tremendamente chamativo, non? Aí os partidos estamos facendo propostas de incremento, creo que todas moi interesantes. Nos temos un compromiso xa publicado, publicitado, de 2000 prazas públicas en residencias na legislatura que ven. Creo que aí a ese espacio hai que ir, pero non só eso, non? Decíamos que nos pensamos que non só as residencias son o eixe da atención. Nos parece moi interesante falar de moitas solucións de vivenda, solucións que teñen que ver co feito de que os nosos maiores necesitan un ritmo de vida e unha atención distinta ao resto das franxas vitais e, por tanto, hai que plantexar dende casas de convivencia coxeracional ata centros adaptados, solucións flexibles en horarios que impliquen posibilidades de desafogos de poucos días, desafogos de parte de días, incluso accións combinadas. Hai que buscar modelos máis avanzados. Estamos un pouco anquilosados no modelo social que se utiliza hoxe en día para atender a maiores. Creemos que a lei de dependencia, con todas as melloras que se poidan desenvolver, que sempre son posibles, foi unha ferramenta de benestar elemental que os gobernos autonómicos están desenvolvendo con dificultade, algúns máis que outros, particularmente Galicia, polo un feito, e nos valoramos tal como creemos que é, e que non lle gusta a lei de dependencia, porque asume dentro dos poderes públicos a xestión
que no modelo do Partido Popular prefiren desafogar en xestión privada. Necesitamos, ademais, incorporar medidas sociosanitarias á atención primaria. Os nosos maiores acuden numerosas veces á atención primaria. De feito, o médico ou a médica que teñen probablemente sexa das persoas coa que máis interlocutan, non? Ademais da familia. E aí os propios profesionais nos avisan da necesidade de integrar moitísimos traballadoras sociais nos servicios de primaria, porque ten que ver moitas veces non un problema directo de saúde, sino indirecto. Non? E concretamente sobre as residencias, e por rematar esta primeira frase, nós creemos que hai que ir a un sistema consorciado, o formato administrativo que atopemos. Hoxe hai residencias que dependen da Xunta, algunhas dos concellos, diputacións, non pode ser que teñamos administracións distintas facendo o mesmo traballo e por onde hai que unificar. Unificar supón que unificaremos protocolos tamén de atención, incluso atención en situacións críticas como as que tivemos, e que tamén unificaremos aos protocolos de calidade laboral, que eso é esencial. Vos traballadores, boas traballadoras fan boa atención, non? E a partir de aí podemos sanitarizar parte das residencias que o que necesitamos e poder traballar de maneira máis unificada e cun modelo galego que nos permita conducir en común. Este é un pouco o esquema básico. Moitas gracias. Bueno, pasamos agora a un segundo bloque no que cada un dos membros presentes, representantes de Modepen, de Tegra, traballadores e de familiares, nos van a formular unha pregunta. Vamos a empezar a respondelas, imos rotando no orden, entonces empezaría ahora María de Marea Galeguista, sigue PSOE e BNG, para ir dándovos a palabra nun orden máis ou menos lóxico. Entonces, se vos parece, xa que damos a palabra a Maribel, que é representante de Tegra, de Traballadoras de Residencias Galegas. Hola, bons días a todos. A nosa pregunta é, bueno, como vostede sabe, na actualidade os ratios teóricos de persoal cuidador directo nas residencias son de 0,20 e 0,35 o serocultor ou técnico de cuidados auxiliares de enfermería por cada usuario de grado 1 ou de grado 2, respectivamente. Como saberá, os familiares e as traballadoras de residencias queixanse de que eses ratios son moi baixos e, ademais, incúmprense con moita frecuencia sen que as múltiples denuncias diante da inspección teñan sido escoitadas. Esta situación ten como consecuencia unhas condicións de traballo moi precarias para as traballadoras que teñen que atender a moitas persoas en moi pouco tempo e unha perda de calidade dos cuidados, pois esta require un tempo de dedicación por usuarios que as traballadoras non teñen. Cree que esos ratios son os adecuados ou deben ser modificados? Teñen algunha proposta sobre este tema? Creen que é preciso cambiar a atitude de inspección? Grazas. Bueno, pues damos a palabra a María. Vamos a ter neste bloque 2 minutos para responder. Adiante, María. Hola, pois a ver se dou feito. No 8 de marzo xa decíamos que sen cuidados non hai vida, polo tanto debemos de enfatizar a necesidade de atender a quen coida e a quen precisa cuidados, debéndose tomar medidas de acompañamento social e de protección para evitar a situación de extrema gravidade. Se algo visibilizou esta pandemia, o coronavirus, foi a situación das persoas países con dependencia no noso país. O sector da dependencia dos cuidados non parou de mobilizarse nestes últimos meses e nestes últimos días, reclamando servicios sociais 100% públicos e de calidade, e un novo modelo de residencias e de atención á dependencia, porque quedou ao descoberto hai uns meses o perigo do actual, non? Entón, despois de 11 anos de desmantelamento dos servicios sociais e dunha manifesta insuficiencia das prazas públicas, e dun modelo de concentración en centros moi grandes, con persoal escaso e precarizado, explotado, pois que incluso se reflicte en moitos informes, non? Entón, o que está evidente que as ratios son baixísimas, nas privadas non se cumpren, e nas públicas están ao límite, e que é evidente que hai que incrementar o número de ratios. Fixeron un apunte que decides que se fala de ratios de 0,20 e 0,35
serocultor ou técnico por cada usuario de grado 1 ou de grado 2 respectivamente. Pero na orde do 13 de abril de 2007 que o que se di é que son persoas de atención directa, o sea, que non definen nin tan siquiera que persoal nin de que categoría profesional ten que ser, o sea, que xa empezando por aí. En cuanto ás inspeccións, pois evidentemente son prácticamente inexistentes, por suposto que hai que mellorar ese sistema de inspección. Moitas gracias. Bueno, pois agora ten a palabra Julio. Bueno, moitas gracias. Bueno, creo que hai algúns debates que son ineludibles. Necesítanse mellorar as ratios de profesionais por usuario, evidentemente. É dicir, é indiscutible que as persoas que están na residencia precisan dunha atención correcta, racional, digna e absolutamente de maneira asistencial a mellor maneira posible, non? Para eso necesitamos ter unhas ratios axeitadas e para eso existen os organismos e as entidades que definen e que establecen con coñecemento e con expertos cales son as ratios de profesionais que necesitamos. E, por tanto, non é que sexa necesario estudar, debemos de adecuarnos a esas ratios e, mentre non o fagamos, pues estaremos tendo un nivel por debaixo do necesario. Temos algunha proposta sobre isto? A nosa é clara e é adaptarse ás ratios que son recomendables, porque que senón estaremos asumindo que non estamos facendo a atención correctamente e, por tanto, non estamos facendo o traballo que lle corresponde á administración pública. E eu creo que esa parte é difícil que alguén, aínda que hai partidos, evidentemente, como se ve, que non están traballando por eso, pero é difícil saírse deso. E hai unha apreciación moi interesante que trasladades si a inspección, trasladades tamén nas preguntas escritas, que si hai que cambiar algúns criterios sobre a inspección ou si hai que cambiar a actitude. Bueno, a inspección, podendo ser mellorable sempre, nin sequera é a parte máis débil do proceso da avaliación da residencia. O problema é que facemos coas inspeccións, porque existen inspeccións que sinalan déficits, particularmente en termos de persoal, pero, sin embargo, despois a administración non fai nada. Isto eu comentaba con alguna xente con unha maneira moi simple, que si un ten un negocio e ten unha inspección de traballo e ten un informe negativo, ten que asumir unhas consecuencias, multas incluídas. A Xunta non as asume e non pasa nada. E isto é dramático, esta situación. Como explicar? Porque moitas veces a ciudadanía perde a capacidade de entendelo. Como é posible que exista unha inspección que delimite cales son os déficits, que delimite cales son os problemas, que sinale que os traballadores están en condicións precarias e a partir de aí a administración non faga nada. E nós o creemos é que hai que controlar que é o que pasa despois das inspeccións e ser moi exixente con esas inspeccións, que sexan vinculantes os informes e as resolucións. Eso é o que nós creemos que é necesario. Moitas gracias. Bueno, ten a palabra ahora Monse Prado. Ben, a pregunta é claramente non. Non son para nada suficientes, non? Eu voy a partir de que unha pregunta, e é se o neoliberalismo no que estamos inseridos e do que se derivan, pois que se establezcan este tipo de rateos, non pensado nas necesidades, nin dos profesionais, que poden desenvolver a súa actividade con normalidade, nin a atención que teñen que prestar, senón basados no marxe de beneficio que consideran que debe quedarlles pola prestación dese servizo, se iso nos vale, non? Ou se o marco onde se establece que a prioridade na vez dos cuidados e a continuidade da vida é o negocio, se ese marco nos vale. Eu volvo continuamente a esta cuestión porque me parece que eso é o principio no que temos que estar. E, logo, para o BNG, non, levamos anos denunciando a escasez de persoal e non solamente a escasez de persoal en tanto a volume, non? Que é insuficiente, sino que logo non se corresponde nin ca tipoloxía de persoas que teñen que atender, porque en moitos casos está establecido en residencias, por exemplo, para persoas válidas que co paso do tempo deixan de ser válidas ou ingresos de persoas con outro tipo de patoloxías, mas o rateo é como se foran válidos, o cal, de logo, é unha barbaridade. E logo que faise o cómputo, por así decirlo, do total de profesionais, pero non de que categorías de profesionais teñen que estar prestando o servicio. Encontrámonos co que vimos durante esta pandemia, que non hai persoal de enfermería, que non hai persoal facultativo, que non hai fisioterapeutas, que non hai logopedas, que non hai... Toda a carga cae fundamentalmente encima das sericultoras ou auxiliares, non? Que por encima, ademais de ser
todo moi precario e moi precario feminizado, que significa que cae sobre o lombo fundamentalmente das mulleres, non? Eu, con respecto ao tema das inspeccións, o que quero dicir é que a Xunta coñecía perfectamente as deficiencias nestes centros, porque o denunciou o Consello de Contas, porque hai informes ao respecto, porque no Parlamento cantidade de veces, e porque hai actas de inspección denunciando a situación. O que hai que cambiar é que, evidentemente, hai que aumentar as inspeccións, pero sobre todo que as inspeccións, o resultado desas actas cheguen a bo porto, que esas actas se convirtan en expedientes, e que esos expedientes se convirtan en sancións, e logo, se é necesario, o rescate desas residencias, non? Parécenos que a actuación que está facendo hasta agora o Partido Popular na Xunta de Galiza é deixar absolutamente en máis das empresas que só buscan o lucro que fagan o que lle dé a gana sin que se fiscalice. Por lo tanto, máis rateo e, desde logo, moita máis fiscalización. Gracias, Monse. Bueno, seguimos con este turno de preguntas. Eu controlo máis ou menos 2 minutos. Se algún leva algún segundo máis, disculpadesnos. A seguinte pregunta vamos dar a oportunidade a Pepe, representante da rede de familiares de internos en residencias. Non? Son eu. Eres ti, perdón. Perdón, que non tiña papel diante. Bueno, pues vai intervir Paco Vizoso, Francisco Vázquez Vizoso. Adiante. Tes a palabra. Moi ben. Mirade, tedes na formulación escrita a pregunta facer unha aclaración sobre cifras. Aí funciona que case hai 25.000 plazas en centros residenciais e en pisos e apartamentos tutelados, e tanto de maiores como de discapacidade. Lo digo porque as cifras a veces oscilan entre os 20.000 e os case 25.000 e depende de a quen incluyas sobre esto. Fisádelos na redacción porque esos son datos del RUE. Paco? Esa privatización. Sí. No, que te quedabas congelado. Sigue, perdón. Non. A inmensa privatización que ten o sistema unido a un problema de dificultade de acceso a esas plazas por os prezos que ten. Por lo menos na parte occidental do país, non topas unha plaza nunha residencia privada sin ánimo de lucro, como son as Hermanitas, por menos de 1.500 euros, e non topas unha plaza en unha residencia privada con ánimo de lucro por menos de 2.000 euros. Eu, personalmente, teño... La pensión media, como sabedes, son 850 euros en Galicia, máis alta no caso dos homes e máis baixa no caso das mulleres, pero eu teño un problema. Eu son un xefe de servicio do Sergas. Eu, para pagar unha plaza de residencia, probablemente tendría problemas importantes. E, en principio, me cobro a pensión máxima. Eu non sei a locura onde nos leva isto. Ben, as preguntas que os queríamos facer son estas dúas. Si consideras que o nivel de privatización e a dificultade de acceso por os prezos, si consideres que eso é un problema, si credes que hai suficientes plazas na residencia e que teñen precios asumibles para a maioría da población, si tedes propostas concretas para modificar esta situación e si estades de acordo co principio do dereito a unha atención digna no solpor da vida para xente como dereito cidadán, igual que temos dereito a atención sanitaria cando estamos enfermos e temos dereito a educación básica no campo educativo, si eso debería de convertirse en un dereito suficientemente reconocido como un principio, incluso que se pueda reclamar diante dos tribunales. Como sabedes, a lei de dependencia recoñece o dereito subxectivo ao recurso, que quere decir que ti pode recurrir aos tribunales. Pero feita a lei, feita a trampa. Hai unha disposición transitoria que está congelada desde el día da súa aprobación. E ningún goberno se plantexou a necesidade de poñer en marcha o mecanismo previsto na lei para que, se a unha persona non lle dan o servicio que reclama, poda recurrir diante dos tribunais. E esas serían as preguntas que queríamos facervos. Bueno, pues doy a palabra en primer lugar a Julio Torrado. Gracias. Bueno, creo que empezando polo criterio do dereito, todas as persoas temos
plantexado un dereito a unha vida digna. E iso implica a atención a unha vida digna en calquera das nosas fases, en calquera noso momento, e no momento en que precisamos a atención necesaria para que así sexa, por suposto, debe estar garantizado. Digo como xa non se trata, non por discutir, sino por complementar, de especificar en que momento vital o temos, sino que o dereito a unha vida digna debe de ser polo Estado. Nese plano sí que é evidente que hai déficits no sistema e hai unha eiva profunda na atención, neste caso que falamos nos maiores. O número de plazas é suficiente? Non. Nós, como decía, temos unha proposta contabilizada co equipo económico co que traballamos que establece unhas 2.000 plazas nunha legislatura. É unha inversión potente, un investimento que vai implicar adicar fondos, pero creemos que é posible, 2.000 plazas públicas de xestión pública. Isto vai implicar que o custe das plazas vai ser moito menor do que é habitual, incluso no caso de que tivera que ser plenamente bonificado, pois habrá casos en que teña que ser así. Por tanto, hai que asumilo así porque é compromiso, ten que ser da administración pública dar ese servicio. Creo que a referencia que se fai na pregunta escrita sobre o modelo nórdico é de interese. E é de moito interese porque hai que traballar sobre modelos reais, traballar sobre o ideal é sempre máis complexo porque non permite tomar solucións. E por ser específico sobre o modelo nórdico, que en xeral sempre está moi valorado e moi apreciado neste campo, ten algúns matices que creo que é importante. O modelo nórdico normalmente está moi descentralizado, en algúns dos países é prácticamente municipalizado, o cual non conleva que sexa puramente público. En moitos dos países nórdicos os modelos municipalizados levan a externalización de servicios. Hai que ter en conta que esta xestión se está levando nos países nórdicos de maneira máis, en algúns deles, cun nivel de externalización semellante ao que podemos ter aquí en España. E algúns dos que funcionan plenamente públicos, pois é o caso de Islandia, estamos falando dun país que ten 300.000 habitantes, non case 3 millóns. Por tanto, ten algunhas cuestións, algúns matices. E precisa un modelo que precisa de moita contribución. É dicir, temos que asumir, e iso debemos asumilo, e eu creo que é natural, que é necesario aumentar a imposición fiscal. O que sí é necesario facelo sobre aqueles que teñen máis renta e que teñen máis patrimonio. Por tanto, creemos na capacidade de ser un servicio público e na capacidade de xestionalo directamente no servicio público como modelo máis axeitado e que nos permita dar ese dereito a unha vida digna, claro. Moitas gracias. Pasamos a palabra a Monse Prado Venega. Bueno, pois é unha evidencia que a oferta de residencias en Galicia é claramente insuficiente, unha porcentaxe de plazas privadas máis alta do Estado español, non se creou ni unha sola praza de xestión directa pública en 11 anos de goberno do Partido Popular e de Núñez Feixóo. Despois de todos estes anos prometeron residencias, e en concreto prometeron 7 residencias para persoas maiores, unha en cada grande cidade, prometeron no programa 2012, no debate do Estado da Nación, volveron a prometer este ano, volveu a prometelo Feixóo e remata a legislatura e non hai absolutamente ninguna desas residencias. Polo tanto, é insuficiente, son necesarias máis e hai que, sobre todo, ir a outro modelo. Un modelo que parta directamente desde o público, un modelo de residencias integrado na comunidade, donde a atención sanitaria se faga desde a atención primaria, con un dimensionamento moito máis, residencias máis pequenas, un tamaño moderado que permita que esas residencias unha xestión a caída, que as persoas que estén en situación de poder facelo participen nesa xestión, que os familiares participen en esa xestión, con ratio de profesionais axeitados, integrados nese contorno sociosanitario. Moitas veces a palabra sociosanitario sae, pero non pasa do papel logo a realidade. Temos que facer que realmente a atención integrada nese aspecto sociosanitario sexa unha realidade, con profesionais adecuados. E unha das cuestións que o BNG tamén levamos tempo demandando e levamos tras o programa é que hai que introducir na atención aos maiores nas residencias
persoal especializado que non hai en este momento e que é imprescindible para a atención de calidade aos nosos maiores. Moitas gracias. Pasamos a palabra a María. María, chao. Pois nada, por dar un dato, na provincia de Lugo, a última residencia pública que se construiu pola Xunta foi no ano 1979, que cando se inaugurou a residencia das Gándaras, o sea que dende entón, pois claro que fai falta máis plazas públicas e claro que fan falta máis residencias. O estándar establecido pola Organización Mundial da Saúde é de 5 prazas de residencias por cada 100 persoas de 65 ou máis anos, e aquí non se cumple, e ademais que son de titularidade privada. Polo tanto, ademais que está o negocio concentrado nuns fondos que buitre destes ou unhas empresas privadas que controlan xa máis do 23% do mercado. Entón, temos que rematar con esta privatización que é a gran culpable da masacre que vimos estes meses de pandemia, sumado a que Feijóo non quere abrir os centros de día, que está levando a situacións familiares moi agravadas. Entón, hai que reducir os precios das residencias? Por suposto, non sei que persoa pode pagar cunha pensión de 800 euros 2.000 euros da praza, que é imposible. E moito menos unha persoa que teña unha pensión, unha muller que teña unha pensión de viudez ou unha pensión calquera, porque xa normalmente as mulleres temos as pensións máis baixas. Entón, temos que apostar por unhos servicios de atención, servicios sociais públicos, de xestión pública, de titularidade pública, promover o benestar das maiorías sociais, e non o beneficio de uns cuantos amigos do goberno. Propoñemos outro modelo de residencias máis pequenas, máis humanas, máis familiares, onde cada residente non perda a súa identidade e este no seu entorno de proximidade. Por suposto que compartimos o dereito a unha atención digna, debe ser un dereito fundamental e debese de garantir e debese habilitar todos os medios para facelo efectivo. Moitas gracias. Bueno, continuamos con esta ronda de preguntas. Pasaría a palabra ahora a Pepe. Sí. Adiante. Sí, bueno. Como saben, a mortalidade durante a pandemia do COVID en Galicia centrouse nos usuarios das residencias de maiores, nas que, con 3,5% da población de maiores vivindo nelas, concentraron o 44,3% das mortes. Cos datos disponibles e oficiales publicados pola Xunta, pode afirmarse que o risco de morrer de COVID nas residencias privadas foi 24 veces maior que nas públicas, nas privadas ou públicas de xestión privada, falamos. Foi 24 veces maior que nas públicas de xestión pública. Falamos de 131 mortes entre 18.254 usuarios nos casos da privada, frente a unha sola morte entre os 3.369 usuarios no caso das residencias de xestión pública. Entón, ante estes datos, a pregunta é se consideran vostedes que a xestión da pandemia foi a correcta por parte da Xunta e como valoran a actuación da Consellería de Política Social e do Sergas. Así mesmo, que lles parece a proposta de crear un servicio de galego de atención pública de dependencia, Sergapaz podríase chamar, forte e potente, que de maneira similar ao que sucede na sanidade co Sergas, sexa o elemento central do sistema galego de dependencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Paso a palabra en primeiro lugar a Monse Prado, creo que non me equivoco, que íbamos rotando a estas intervencións. E tes 2 minutos. Adiante. A ver como se concentra en este pouco tempo, porque a verdade é que a situación que se viveu nas residencias de maiores e de atención á dependencia durante esta pandemia foi brutal, non? O BNG levamos demandando desde o primeiro momento que ten que haber unha investigación a respecto do que aí aconteceu. Non pode darse por válido estes datos que estamos dicindo, é como, a porcentaxe, é como se a nivel de Galiza morreran 30.000 persoas, digo, en canto a residentes mortos e habitantes. Son tremendamente demoledor. Queren convencernos de que isto é normal e é un dano colateral desta situación. En logo no BNG non aceptamos que iso sexa así. A Xunta de Galicia tuvo semanas de ventaxa a respecto de outras partes do Estado para poder anticiparse e para poder poñer en marcha protocolos
dotar de máis persoal, é dicir, facer unha labor de prevención. En de logo non o fixo, nin moitísimo menos, non? Vimos a profesionais desbordados, familiares nunha situación límite, vimos que non se deixadez na toma de decisión, na toma de medidas, non se fixeron test nin aos residentes nin aos traballadores, non se anticipou, quixeron cubrir o tema creando unhas residencias integrais que non deron resposta. Nos demandamos desde o primer momento que había que medicalizar, pero de verdade, as residencias, que había que derivar aos hospitais as persoas que necesitaran esa atención dos hospitais, que tiña que haber profesionais en número suficiente, que tiña que haber o cumprimento deses protocolos en canto a aillamento das persoas, e o único que fixeron foi actuar de cara á rolda de prensa, de cara a que Feixóo pudera pasarse minutos e minutos na televisión de Galiza falando dunha realidade que non é a realidade que se viveu nas residencias. Por lo tanto, unha xestión máis que mellorable e da que hai que dar conta e da que hai que investigar, sobre todo para aprender e que isto non se volva a repetir. Iso ten que ser o elemento fundamental. Espero mos tempo podíamos entrar en cuestións máis polo miúdo, que non é o caso. E logo, eu xa dixen antes nas propostas do BNG que a nosa proposta xa na anterior legislatura, e vimos facendo desde hai tempo, a necesidade de crear un servizo galego de benestar integrado, coordinado, onde do que colen todas as actuacións no campo das residencias, da atención no fogar, de centros de día, das residencias de persoas con discapacidade, porque en este momento é tal a atomización, é tal a descoordinación entre unha prestación e a outra que non se está prestando a atención que a poboación, fundamentalmente os nosos maiores, requiren. E para iso hai que, eu sei que os recursos son finitos e hai que actuar sobre a realidade, pero hai que pensar na realidade que queremos construir para non conformarnos ca que hai, non? E nós, dende logo, queremos construir unha realidade onde a atención aos nosos maiores sexa desde o público, con cartos públicos, e que calquer persoa teña a pensión que teña dereito a ser atendido. E Galiza, tendo as segundas pensións máis baixas do Estado, solo Extremadura por detrás noso, dende logo, con esos prezos, os nosos maiores non poden estar atendidos. Aqueles que opten por ir a unha residencia, porque, evidentemente, se tuviéramos tempo, falaríamos da permanencia nos fogares e que hai que facer para que esa permanencia dos fogares, as persoas que poden, están físicamente poden facelo, como hai que atender os que tampouco se está prestando esa atención. Estamos indo aos servizos low cost, remato, low cost totalmente, onde os servizos que máis custan non son os que está investindo a Xunta de Galiza. Moitas gracias. Pasamos a palabra a María. María, chao. Adiante. Sí, o micro. Pois, sobre a proposta de crear un servicio galego de atención pública á dependencia, pois parecenos unha proposta excelente, que debería de ser, igual que tes dereito á asistencia médica, pois á asistencia á dependencia. Habería que estudialo e habería que implementalo e habería que dotalo de orzamento, pero, bueno, isto depende, como a todo, da vontade política. Evidentemente, para iso necesitamos un cambio de goberno. A xestión da Xunta, que deixo para o final, porque foi nefasta, como é un motivo de cabreo xeralizado e de cabreo, bueno, non sei, xa non ten nin palabras o calificativo que lle hai que poner a xestión que se fixo desta crise. O único que se dedicaron foi a botar balóns fora, a escudarse no goberno do Estado, pero que as competencias eran súas, de Feijóo, da Xunta de Galicia. Bueno, a resposta á situación creada nas residencias atendeu a un guión marcado polos propietarios das residencias. Primeiro negáronse a intervir os centros para evitar que saíse ao descoberto como estaban eses centros, pero despois saiu no rescate destes centros porque, claro, non tiñan medios, pero é que, ademais, a Administración cargou con todo este gasto e agora nos creemos que habría que reclamar este gasto ás residencias privadas, porque debían de ter o servicio implementado de xeito correcto e non o tiñan. Por outra parte, non houve transparencia
na información que se deu. Ainda hoxe non se publicaron os datos desagregados por concellos e residencias, diferenciando os positivos dos falecementos, e dende o comezo nós, si xa remato xa, dende o comezo nós xa propusemos a Marea Galista, a Marea, propusemos creando unha mesa de coordinación sociosanitaria con todos os agentes implicados para elaborar un plan de actuación de emerxencia social e dar cobertura ás persoas máis vulnerables para paliar estas dificultades do illamento do peche de centros e servicios, ao que a día de hoxe o Partido Popular aínda non respostou. Obrigado, María. Julio Torrado. Bueno, quería compartir algún dato que todos coñecemos, pero creo que é importante repetilo constantemente porque non é casual. Sendo un drama todas as circunstancias que ocurriron en todas as partes de España sobre as residencias, as 5 comunidades, se non me fallan os datos, cuxo porcentaxe de falecidos nas residencias con respecto ao total no que foi a pandemia da COVID foi maior, son Madrid, Castilla e León, Cataluña, Galicia e Murcia. As 5 con un goberno de dereitas e, ademais, especialmente, prácticamente case todas con un goberno do Partido Popular. E non é casual. E non é casual. Un caso podría ser unha coincidencia, 2 incluso unha coincidencia fatal, pero ese é o lamentable podium, non? A partir de aí, que é o que vemos? Nós o que creemos é que é necesario ter un sistema de dependencia, de atención á dependencia eficiente. Busquemos un formato administrativo axeitado. Si é o Servicio Galego de Dependencia, pois sexa. Pero o principal é que sexa eficiente. Que o modelo non nos delimite cal é o acerto maior. Somos unha comunidade autónoma beneficiaria do sistema de financiación autonómica e, por tanto, necesitamos aproveitar desto e, ademais, debemos de ser capaces de utilizar a autonomía de xestión que temos sobre política social de maneira eficiente, cosa que agora mesmo o goberno autonómico non fai, porque, bueno, gustalle a autonomía de xestión nalgúnas áreas, pero non noutras, non? E rapidamente escúdase ou busca excusas para distraer a atención sobre as responsabilidades. Por tanto, nós o que defendemos é un modelo eficiente. Que é un modelo eficiente? Un modelo eficiente é aquel que pon persoal e axiliza os trámites nas solicitudes das dependencias, nas solicitudes de entrada nas residencias maiores. Un modelo eficiente é aquel que distribúe e reduce desigualdades no acceso aos servicios, cosa que agora é máis difícil. E ese é un modelo que nós buscamos, que se xa correcto no sentido da aplicación, porque a partir de aí é onde nos vamos a ter a capacidade de dar un mellor servicio. E, por tanto, vemos que a actualidade o modelo está pensado para outra cousa, para que o acceso á dependencia se ralentice, para que os modelos de residencia sexan privatizados e, por tanto, non é, dende logo, o noso modelo e creemos que é necesario un cambio radical na situación. Moitas gracias. Bueno, imos bastante ben de tempo. Había prevista outra pregunta por parte dos membros organizadores do debate e despois, se nos sobra tempo, podemos intervir de forma libre. Pero non sei, vamos a formular a seguinte pregunta. Estamos a 11:47, como ás 12 tedes que marcharvos, pois vamos a intentar nestos 10 minutos que nos quedan ir co tempo así axustado. Formulamos a última pregunta, Paco. A ver, o tema é falar de financiación. Hai un dato que tedes na pregunta que desde 2012 en Galicia se perderon 227 millóns de euros que tiñan que ir dedicadas á dependencia, que era a aportación estatal como consecuencia dos recortes, casi 6.000 millóns de euros a nivel estatal. O problema é se creen que a Xunta de Galicia debe reclamar esa débeda histórica, si debe reclamar, si a Xunta debe de incrementar os seus investimentos no sector da dependencia e que aspectos da dependencia creen que deberían de ser o xeto preferente de atención por parte dunha nova Xunta de Galicia na que o partido respectivo tuvera un peso determinante donde centraría esa actuación. Moitas gracias. Damos a palabra en primeiro lugar a María Chao. Tens que activar o micro, A ver, de cara a esta nova normalidade, non, que
até nos encaramos, pois hai que definir as prioridades. Nós, dende a Marea Galeguista, creemos que a prioridade son as persoas, poner a vida no centro. E aí é onde se encadra toda esta atención á dependencia, poner en valor. Que hai que reclamar os 200 millóns de euros ao Estado? Por suposto que sí. Eses recortes viñeron a causa dunhos motivos e as persoas que recibiron, as entidades que recibiron axuda deberían de devolver os cartos que se lles prestaron e invertilos no que de verdad se necesita, que é as persoas, a atención ás persoas, a unha atención e unha calidade de vida digna, pois non solpor da nosa vida, como estades dicindo. Son moitas os profesionais tamén do sector que ven esta necesidade de incrementar o investimento en dependencia. Pois claro, é que se ve con moita impotencia todos os dramas familiares que se ven estes días. Bueno, estes días é dende sempre. As mulleres sempre temos que renunciar ao traballo para facernos cargo das familiares dependentes. Persoas que teñen un proceso oncolóxico pero que non teñen ninguna axuda porque non lles corresponde. As profesionais que teñen unhas condicións precarias. Pois todo isto nos baseamos para que se debe para exixir un investimento en dependencia moito maior e axeitado a esta nova normalidade que nos enfrontamos. Efectivamente, a lei de dependencia ten recollido, aínda que non nos aplica, a prevención das situacións de dependencia e a promoción da autonomía. Por iso se deben de priorizar estas atencións e priorizar os servicios de proximidade e de calidade, que a ninguén lle gusta que coaparten do seu entorno. Moitas grazas. Pasamos a palabra a Julio. Sí, evidentemente hai un problema coa aplicación da lei de dependencia. A lei de dependencia, eu insisto, dixen antes, eu creo que é unha ferramenta como non houbo ningunha na historia para este eido e ten a dificultade da súa aplicación. Cabe lembrar que a aplicación da lei de dependencia é unha aplicación progresiva en a implementación da lei e, por tanto, se analizamos en termos absolutos todos os anos, estamos sendo incorrectos no sentido de considerar que o ano 1, que non é 2012 anterior, evidentemente, pero que o ano 1 tiñamos que estar financiando todos os casos de dependencia. É unha implantación progresiva e, por tanto, hai que ser relativos ao número de casos que se podrían financiar en cada momento. Ademais de isto, que é así, é certo que ano 2012, principalmente, xa despois incrementouse en algunha cuestión o número de recortes, pero no ano 2012 implantou un sistema de recortes que lenteceu dúas vías para a aplicación da lei de dependencia. En primeiro lugar, reduciu a financiación directa, é dicir, baixou a cantidade do Estado que estaba disposta para financiar os casos de dependencia e despois os recortes implícitos que as comunidades autónomas tamén aplicaron, que están no lentecemento de trámites, nas trabas burocráticas que ten, porque o persoal, neste caso en Galicia, de políticas sociais, pois está fundamentalmente dedicado a outras áreas e está reducido ao mínimo na tramitación, non? Incluso os equipos de avaliación pois teñen dificultades e os técnicos que avalían e incluso os profesionais da administración que tramitan pois son os menos posibles e iso dificulta e enlentece. No caso da dependencia, particularmente, estamos ante situacións que se dan, que coñecemos todos, de casos que se resolven cando xa pasou a necesidade desa axuda. Non é de recibo, aínda así é importante sinalar que o incremento de financiación merecido, se o poñemos en contexto, sin que sirva de ninguna percepción, pero Galicia é unha das comunidades autónomas de España máis financiadas polo Estado, neste caso. As demais teñen moito menos porcentaxe de financiación. Aínda así, o obxectivo final debe ser ese 50% e deberíamos estar xa nel e non estamos por culpa deses recortes do Estado aplicados no Goberno do Estado e apoiados fundamentalmente tamén polos recortes autonómicos que, dende logo, consideramos que non foron nada positivos. Moitas grazas. Monse Prado, ten a palabra. Bueno, é unha evidencia que a aplicación de dependencia sigue sendo claramente insuficiente en Galiza para as persoas usuarias que non teñen os servizos da calidade que precisan, para as que podrían ser potencialmente usuarias
temos que decir que hai sobre 10.000 persoas que teñen o dereito a recoñecida a situación de dependencia, pero que non están a recibir ningún recurso, e logo temos que engadir que en Galiza o gasto medio por persoa dependente é inferior ao do Estado, é dicir, inferior en este momento en case 1.000 euros, pero que o grave é que esta cuantía non fixo máis que aumentar nos últimos 10 anos, non? O cal é realmente motivo de moita preocupación. E ese promedio do gasto da dependencia en Galicia inferior, porque, entre outras cousas, a carteira de servizos que se está impulsando é de menor custe, non? Como a teleasistencia, a cuestións moderadas como a axuda en domicilio ou prestación económica vinculada ao servizo. Isto, evidentemente, o que fai é que se usen as estadísticas para o que lle interesa, en este caso, o Partido Popular, non, para dar uns datos que tamén teño que denunciar hoxe aquí, por moito do que fomos falando, que é a opacidade e a falta de información que temos para realmente coñecer cal é a realidade, non? Cal é a realidade da dependencia, cal é a realidade dos maiores, cal é a realidade para poder actuar. Por lo tanto, un financiamento totalmente insuficiente, díxeno antes, por parte do Estado, a lei de dependencia foi un avance, pero se ese avance, esa legislación non vai con orzamento ao lado, de logo quedase moito en papel mollado e vemos cal é esa realidade. É dicir, que do 50% que se tiña que facer cargo, que ni siquiera chegue ao 25%, é motivo de moita preocupación, e iso sirve tamén como excusa ao Partido Popular na Xunta de Galiza para xustificar esta política de servizos low cost que non responden ás necesidades da nosa poboación. Moitas grazas. Bueno, imos sobre o tempo previsto. Dou a palabra a Paco, que quere facer unha intervención. Simplemente un debate, dado que estamos un poquinho... A ver, o custe de montar un sistema como o sueco no Estado español está estimado por un estudio do Instituto de Estudios Fiscales co carimbo do Ministerio de Facenda en unos 11.500 euros. Eso representa que sería o que estimaría no ano 2000. Vos lo digo porque é un estudio terriblemente interesante que vos que sodes estudiosos deste tema e que queredes saber, o sea, o que costaría aplicar no Estado español o sistema sueco sería sobre 11.339 no ano 2000. Eso significaría un gasto en Galicia, aceptando que somos un 5% da población, de 567 millóns de euros. Un sistema como sueco. Entón, simplemente vos lo plantexo como reflexión cara ao futuro. Escribides Instituto de Estudios Fiscales, bueno, vos mando o link. De verdad, porque penso que é un debate que está por facer, é un debate, é un estudio que prácticamente ninguén coñece e a mí me parece que ese modelo sueco se acerca bastante o modelo que dende logo preconizamos desde o MODEPEN, con algún aditamentos na etapa neoliberal máis importante, pero que non chegou a alterar en exceso a esencia do sistema, que sigue sendo un sistema básicamente público e basado nos sistemas de financiación. A mí me parece que debería haber un debate público sobre la posibilidad de aplicar un modelo como el sueco falando con cifras, como fai ese informe. Perdón por la digresión. Sí, damos a palabra a Julio. Sí, eu, por complementar, me gusta moito a aportación que fai Paco Bou, sin ánimo de polemizar. O informe está actualizado, hai unha actualización que dixe Mercedes Sastre, da Complutense, que é de 2018, se non me equivoco, falo medio de memoria. Actualizando os datos, bastante interesante, do Instituto de Estudios Fiscales, que apoia e que financia o Ministerio de Facenda ese estudo, e digo, porque eu non coñecía o ano 2000, vou intentar darlle unha volta para recuperar esa información que di Paco, pero sí coñezo, sin profundidade, pero máis ou menos por enriba, o 2018, que o revisei hai unhas semanas para outra cousa, e que entendo que é unha actualización, e fala dunha cantidade un pouco maior, entendendo, claro, que estamos falando de 18 anos máis alá. Falo do estudio, mira, o título completo é Papeles de Traballo 5/2018. Ese é o de Rosa Martínez, Susana Roldán e Mercedes Sastre, diría eu.
Eu, de verdade, que creo que é unha fonte de inspiración para o debate político que é interesante. Vamos a dar a palabra a Monse. Dispoñemos de pouco tempo, entón facemos intervencións breves. Adiante. Eu, brevemente, pero claro, ahora entramos aquí no debate dos cartos, non? Eu o que estou vendo xa con toda claridade é que se a crise do 2008 sirveu para meterlle un machadazo impresionante aos servizos públicos que a excusa da crise, que non había recursos, agora vais intentar volver a justificar outro recorte masivo ca situación post-pandemia, non? E claro, os recursos son finitos, eso sabémoslo todos. A cuestión é de onde queremos recaudar, a quen queremos que pague e logo cales son as prioridades, non? E, efectivamente, os servizos públicos de calidade son caros. Son caros dependendo de cal é o beneficio que ti queiras. Se buscas un beneficio social, non é caro porque é investir na calidade de vida dos teus cidadáns. Hai un dato, non? Estes días estamos levando ao Congreso as validacións dos decretos para medidas para a crise. Non se quixo votar a favor de que as empresas que tuveran en paraísos fiscais ou tuveran filiais en paraísos fiscais non puderan recibir cartos públicos. Estamos falando de que solamente do IBEX 35 hai 805 empresas con filiales en paraísos fiscais e iso significa 2.600 millóns de euros solo do IBEX 35 para o Estado español, por exemplo, non? Podíamos falar dos 60.000 millóns de euros que a banca pagamos a escote entre todos e ainda non devolveron e podía botar ainda un bocacho dicindo máis sitios onde hai moitos cartos pero que non se están tomando medidas para que eses cartos vayan para atención aos servizos públicos e, en este caso, para atención á dependencia. O que se trata é de priorizar. Dende logo, no mercado que temos claro é que hai que dar un bo servizo, efectivamente, fa falta recursos, pero hai que ter a vontade política para acadar esos recursos, porque sí os hai. A legislación o que fai é que uns poucos acaparen os recursos e a maioría estemos escasos deles, non? E se tivera tempo, daría uns cuantos datos máis que me parecen moi interesantes a respecto de onde está concentrada a riqueza, que nos din que a clase traballadora non aporta valor e cando hai unha crise como a actual veuse que as únicas que salvan a poboación é a clase traballadora. Eso é o que salva. A sanidade, a dependencia, as traballadoras dos supermercados, os transportistas, aí é onde está o valor dos cuidados e da continuidade da vida. O que pasa é que nos teñen convencidos de que o importante é esa economía especulativa que é a que decide cales son as prioridades. E o que temos é que darlle volta ás prioridades. Eu teño, pero, bueno, no Benegat témolo moi claro. Moitas grazas.